Galiza merece un goberno que funcione, un goberno con ambición e con orgullo do que somos, como país e como pobo. Eu quero ser a presidenta dese goberno para colocar a Galiza entre as nacións máis avanzadas no mundo e onde as persoas vivan mellor. Porque estamos convencidos e convencidas de que é posible unha Galiza mellor. É posible. E a xente moza, quero decirlle que é posible unha Galiza na que facer realidade os vosos soños. As persoas maiores, quero decirlles que é posible unha Galiza na que ter unha vellez tranquila, onde o dereito a unha vellez digna este por riba de calquer interese económico. As científicas e científicos, quero decirlles que é posible unha Galiza que impulse a investigación e a innovación. As mulleres, quero decirlles que é posible unha Galiza capaz de romper teitos de cristal e despegarse de chans pegañentos, porque temos claro que o futuro será feminista ou non será. As persoas que cada día se esforzan no seu traballo, quero decirlles que é posible unha Galiza con vidas dignas. As creadoras e creadores, quero decirlles que é posible unha Galiza que abrace o voso talento, que nos fai máis grandes como país e que nos fai máis felices como sociedade. Remate, por quero favor. Ser a presidenta desa Galiza posible, coa man tendida, sabendo que todos e todas somos necesarias para construir esa Galiza que queremos e esa Galiza gracias. Que merecemos. Esa Galiza gracias. Está en marcha e é imparables. Gracias. Moitas grazas, señorías. Gracias, señora Falcón.